Moi boa, xente da bancada, benvidos a este novo formato de vídeo aquí na bancada. Hoxe temos un vídeo moi especial. Hoxe temos un vídeo moi especial porque visítanos, ven aquí a sentarse á bancada o adestrador do equipo de moda na segunda B. Hoxe séntase con nós na bancada Iago Iglesias. O seu Compostela está cadrando unha temporada espectacular, está sendo un dos equipos de moda na categoría, como dixen antes, ven de conseguir dúas victorias consecutivas, unha contra o Deportivo e outra contra o Coruxo, e actualmente sitúase no terceiro posto da táboa clasificatoria da segunda B. Ben é certo que hai partidos adiados dos seus rivais que poderían facer que cambie a clasificación un pouco, pero evidentemente a temporada está sendo moi boa para o Compostela e parece ser que co fútbol que están mostrando isto pode ir a máis. Así que nada, benvido Iago a bancada, moitas grazas por estar aquí. Hola, boas, gracias por pensar en min e por invitarme. Nada, de verdad que gracias a ti por aceptar a entrevista. Vou comezar, se te parece ben, polo partido de onte, polo partido contra o Coruxo, que foi, bueno, foi un partido moi agónico ao final. O equipo demostrou que, ademais de saber facer un bo fútbol, tamén sabe sufrir se a situación o require. Quería preguntarche como viches ti o partido e que valoración faz do mismo. Bueno, pois como ti ben dís, a verdade é que estamos mal acostumbrados tanto este ano como a tempada pasada en ser un equipo que estamos acostumbrados a que se sobe un pouco o que nos queremos, a manexar os tempos, a non sufrir demasiado, e a verdade é que onte o partido contra o Coruxo, pois bueno, foi o equipo que un dos equipos xunto con Zamora, eu creo, na casa que máis difícil nos puxo pois o partido. Ainda por riba, pois bueno, empezamos con ese 2-0 de ventaxa no inicio da segunda parte, neses 20 primeiros minutos deles moi bons desde o meu punto de vista, pois foron quen de empatar, e a partir de aí, pois bueno, creo que como ben dixestes na presentación, pois fomos quen de dar un pasiño adiante, de volver a tomar un pouco o control do partido e poñernos por diante no marcador. A valoración é moi boa porque, bueno, non sendo o noso mellor partido conseguimos os 3 puntos e ao mesmo tempo, pois bueno, tamén nos sirve de toque de atención de que non nesta liga, tal e como é o formato de poucos equipos, ainda por riba, pois os equipos que hai, non te pode relaxar ningún momento porque o marcador dá a volta rapidamente. Mira, vouche dar un dato. Nos 10 primeiros partidos o equipo anotou 9 goles. Nestes dous últimos conseguíronse 5. Eu quería preguntarche que tecla tocaches despois de Salamanca para que xusto chegasen estes goles cando máis empezaba a dubidar da capacidade goleador do equipo. Bueno, é que non máis que tocar ou cambiar é todo o contrario, é seguir na liña, non? Ao final, bueno, todo o que se está vendo deste equipo levamos moito tempo facendo, non? Evidentemente, a medida que van pasando os partidos, en esta nova categoría, pois sabíamos que partíamos cunha ventaxa da continuidade todo do ano pasado de terceira división, e era que pois todo o que ten que ver co modelo de xogos, automatismos, a idea dos propios xogadores pois estaba moi interiorizada. O que íbamos a tardar era en coller un pouco o ritmo da competición, e iso tamén ten que ver con esta faceta, non? Que a faceta goleadora. Nesta categoría todos os equipos defenden moito mellor, hai moita máis calidade, non só no medio campo e nas dianteiras dos equipos, sino tamén nas parcelas defensivas, e iso fai que sexa máis difícil facer gol. Ao final é insistir e seguir crendo nunha idea, e a partir de aí, pois bueno, entendemos que semana a semana, eu o digo sempre desde o primeiro día que chegamos a esta categoría, que o obxectivo principal era ser mellor equipo cada semana. Entón eu creo que vai un pouco máis por aí que en determinados cambios, que evidentemente despois os partidos, cada partido é distinto e require pois uns plantexamentos ou unhas ideas para intentar facer dano ao rival distintas, pero nese caso a idea o tema de facer 5 goles en 2 partidos e 9 en todas as jornadas anteriores non ten nada que ver con ningún cambio significativo, sino ca continuidade e ca paciencia. Falando do gol,
Quería preguntarche por Primo, porque, bueno, non está tendo sorte este ano, ao final un dianteiro, non dubidamos da súa calidade, pero tamén necesita unha pizca de sorte de cara a meta. Este ano quizás lle está faltando un pouco, e aínda por riba ahora chegoulle esta lesión que o mantén afastado dos terreos de xogo. Quería saber máis ou menos como se atopa de ánimos. Ben, Primo sabe que é un xogador moi importante Sí, para nós, moi querido na cidade, en Santiago. El na súa primeira etapa aquí, pois a verdade é que fixo moitos goles, nos axudou a gañar a Liga naquel momento e a chegar á última eliminatoria do playoff. Naquel momento pois non fomos quen de conseguilo. Foise, volveu o ano pasado, e a verdade que no período que estuvo dende outubro ata marzo, que foi cando se finalizou, bueno, nós despois tuvemos o playoff, pero nese período pois nos axudou con goles. Bueno, el vai na liña do equipo, eu creo que mellorou en outros aspectos moito, que o mellor non teñen que ver tanto co remate, co gol, sino que é un xogador que nos dá moitísimo en zonas do campo previas a chegar á zona de finalización. E evidentemente, como ti dis, pois, bueno, o dianteiro está para facer goles, pero bueno, isto tamén vai por rachas, non? sí. O complicado sería que non generáramos esas ocasións, que non chegáramos á área rival. A partir de aí, pois bueno, isto vai de estar máis ou menos acertado, e tamén vai un pouco co momento. El nese sentido pois está moi tranquilo, traballar para recuperarse o antes posible e volver pois canto antes para axudar o equipo. Sabes máis ou menos unha data de cando podería estar de volta? Bueno, esperemos que nun par de semanas, pois esta semana viaxamos a Guijuelo, a semana que ven recibimos o Ferrol, esperemos que, bueno, pois que por aí este de volta, non? Ferrol, ou a semana seguinte Pontevedra, veremos a ver, pero en principio esa é a data proposta polos servicios médicos. Vale. Mira, xusto onte dixeches na rolda de prensa que bueno, que a situación na táboa é unha pura anécdota, non? E ao fin e ao cabo, pois, aí, no, aí vos atopades, pero bueno, o certo é que quedan 6 partidos, estades con 18 puntos, o fútbol vai acompañando. Eu quería saber se é unha locura pensar que se pode optar ao terceiro posto ou sodes máis de manter os pés na terra e mirar hacia o sexto posto. Bueno, nos evidentemente a todos nos gusta ver a Sí, clasificación e ver o Compostela onde está, non? A verdade é que non hai moitos meses atrás, antes de empezar a temporada, pois prácticamente todos nos daban descendidos dende o día 1, non só eso, sino que con todo este proxecto e a filosofía do club de continuidade e demais, pois parecía que íbamos a ir levando tunda tras tunda pola segunda vez adiante, e ao final, pois bueno, verse a estas alturas nese posto, aínda que como ben digo, é anecdótico porque todavía faltan moitos equipos con partidos. O Guijuelo mismo, o próximo rival, pois ten 3 partidos menos, o Celta B tamén ten partidos menos, o Ferrol, o Pontevedra, bueno, hai varios equipos que todavía teñen que xogar, evidentemente despois os teñen que gañar, pero a priori, pois bueno, teñen máis oportunidades para conseguir eses puntos que outros que xa temos as jornadas actuales. Pero nós temos claro que o que reflite a clasificación é máis un incentivo, unha motivación para seguir traballando e seguir confiando no que facemos, máis que en empezar a facer contos da leiteira que nunca os que estamos neste mundillo nunca nos gustan, ¿no? Porque que non pode ser así, e máis, insisto, nun grupo tan igualado e nunha categoría tan competitiva como a segunda B. Eu digo que é anecdótica por iso, porque faltan todavía moitos equipos que teñen partidos aviados. Evidentemente nós vamos a seguir na mesma liña para intentar gañar todos os partidos que temos por diante. Nós somos un equipo que penso que se por algo nos caracterizamos é que alá onde vamos e todos os partidos pois os plantexamos para gañar e sempre ca nosa idea. Si dentro de, bueno, quedan 6 jornadas para nós, si dentro de 3 jornadas pois nos vemos aí, evidentemente pois sí que sería ou sí que poderíamos ter esa licencia para soñar de verdad,
pero a día de hoxe eu creo que temos que estar confiados do que facemos e saber perfectamente o que somos, o que vimos facendo e seguir na mesma liña sin mirar a clasificación. Bueno, e agora quería falar un pouco de ti. Quería saber como é Iago Iglesias despois dun partido. Se chega a casa e pon o partido repetido para ver posibles erros, espero o día seguinte para comentalo cos xogadores. Que é o que fai Iago Iglesias? Bueno, pois Iago Iglesias ao rematar o partido vaise para a súa casa e intenta desconectar do fútbol ata o día seguinte ás 7 da mañán, que é cando se levanta. A miña vida persoal cambiou de un tempo a esta parte, teño dúas fillas, hai que cando chego a casa pois é un punto moi positivo na miña vida persoal e profesional, sobre todo ahora ter ese, bueno, pois non sei como dicilo, ese escape de todo o que ten que ver co futbolístico. Entonces inmediatamente despois do partido, domingos, sábados e demais, pois intento desconectar e dedicarlle o tempo á familia. A partir de aí, como tamén me cambiaron os horarios, entonces teño que madrugar máis. Ás 7 da mañán do lunes sí que estou vendo outra vez o partido, sempre vexo dúas veces o noso partido, pois o primeiro para velo de forma relaxada, o segundo para analizar e para buscar, bueno, sempre aspectos a mellorar, e digamos que o propio día de partido, pois tralo partido a volta a casa non lle dedico moito tempo, todo comeza, digamos, pois 48 ou 24 horas despois do propio partido. Tes comentado bueno, que che gustaba moito o Barça de Guardiola. Sería este o teu referente do fútbol de élite? Sí, bueno, hai moitos. O que pasa que na vida do adestrador e na súa formación, pois evidentemente van pasando distintos, digamos, referentes ao largo da formación do adestrador, non? Eu recordo cando empecé a adestrar, pois era o momento de Rafa Benítez, era o momento de Mourinho, era o momento de grandes adestradores que naquel momento pois estaban facendo as cousas moi ben. Nun período un pouco máis avanzado, pois foi aí onde entrou o Barça de Guardiola, e a verdade é que, bueno, visto, pois sí que tiña certo pensar ou certo parecer gusto por ese tipo de fútbol, non? Entonces eu creo que sí que influenciou moito, pero sin olvidarme deses que che comentou anteriormente. A día de hoxe, pois bueno, hai moitísimos adestradores, tanto no alto nivel como en categorías pois non de tanto nivel, é dicir, en segunda B, en segunda, mismo en terceira hai adestradores que están facendo moi ben e que pois sempre se bota un ollo e sempre intentamos adaptar cousas que o mellor fan eles. Falando do fútbol profesional, veste nun futuro nel? Non descarto que poida ser co Compostela, ollo. Gustaríame, evidentemente, gustaríame. Hai moito tempo que bueno, pois que optei por esta profesión de adestrador como eso, como unha profesión, como un medio de vida. Teño a gran sorte de todo o que ten que ver que a miña vida profesional pois está relacionada co fútbol, tanto como adestrador como profesor da Escola Galega de Adestradores, e a verdade é que estou encantado, non? Para min, pois bueno, sei que todavía son un adestrador xoven, que todavía hai moito que andar, todavía hai moito que mellorar e que formarse, pero desde logo que o meu punto de mira está posto en chegar ás cotas máis altas. Non teño presa, porque creo que hai que chegar capacitado, hai que chegar formado. Hai moitos exemplos de adestradores que chegan moi rápido a categorías de alto nivel e non aguantan demasiado, e sobre todo hoxe en día que a competencia é moi alta. Pero sí que teño ilusión, sí que teño as ganas, bueno, o traballo que facemos
día a día, tanto eu como o meu corpo técnico, pois sempre é por dar a nosa mellor versión e por que non chegar algún día a esas categorías. Bueno, Iago, xa para rematar, volvo a repetir que toda a afición do Compostela está moi contenta co traballo que está facendo o equipo ata agora. Quería saber se poden estar tranquilos de que hai Iago para rato ou eso sempre se fala a final de temporada. Xa sabes como vai. Sí, bueno, bueno, é certo que eu chego aquí no 2016, sempre o digo, se naquel momento me din que vou estar 5 temporadas, pois chamaríalle tolo o que mo dixera, non? E máis no fútbol actual, pero é certo que a día de hoxe o Compostela é a miña casa, para min é máis que un clube no que traballo, é a miña familia, teño moitos amigos ali, a xente que traballa no club pois son máis que compañeiros de traballo, pero tamén é certo que ao largo destes 5 anos sempre fomos traballando ou concretando ano a ano, non? Sabemos que o fútbol é caprichoso, sabemos que tamén eu a nivel persoal pois tamén prefiro pois non sei como dicilo, si contratos ou si ir falando ano a ano tamén para exixirme a nivel individual pois esa capacidade de poder continuar, de que o clube queira que continúe, porque sabemos, hai exemplos moitos neste deporte de contratos de media larga distancia que despois o mellor non fructiferan e hai problemas, non? Entonces, para min é fundamental estar cómodo, estar contento, estar nun sitio onde che deixen traballar. Aquí na S de Compostela encontrei todo eso, e para min, pois bueno, ir ano a ano creo que é o máis lóxico e o mellor para todos. Ademais, tamén sei que chegado o momento sentarse a falar e tampouco nestes anos de renovacións e todo isto, pois tampouco houbo que falar demasiado nin nada disso. Así que bueno, a día de hoxe non contemplo nada, nin continuar nin non continuar. Estou 100% centrado no día a día e na semana de traballo e no próximo rival. Chegado o momento se verá. Bueno, Iago, pois moitas grazas de novo por asistir a esta entrevista aquí en A Bancada. Desexo toda a sorte do mundo de aquí á final da tempada. Nada, un saúdo para ti e para toda a familia do Compostela. Moitísimas gracias a ti por pensar en min e por invitarme. A verdade é que foron uns minutiños moi agradables e bueno, espero que todos os que che sigan pois que lles guste a entrevista e nada, para o que necesitedes aquí estamos. Moitas grazas.